sindicais hai por cada traballador. Porque na medida en que hai máis densidade sindical, hai menos desigualdade. Por exemplo, Madrid, 81, un delegado por cada 81 traballadores. Folgas, 181, xornadas perdidas por cada milla salarial. Galicia, 62 traballadores, un delegado sindical. Por lo tanto, moita máis densidade sindical en Galicia. Folgas, moi poucas, 50, casi 4 veces menos. Como vamos de desigualdade? Madrid, 35,1, Galicia, 26,1. E se alguén pensa que, claro, é que son, hai que comparar Madrid con quen? Con Barcelona, por exemplo? Comparemos. Barcelona, efectivamente, Cataluña, ten 66, un poquito máis, un poquito menos de densidade sindical que Galicia, 158 xornadas perdidas, algo menos que Madrid, e 31 puntos, é dicir, 4 puntos, casi 4 puntos menos de desigualdade, o sea, máis de desigualdade que Madrid. Por lo tanto, este é un concepto que hai que ir traballando cada vez menos. Aquí falamos, a convocatoria, o tecnofascismo. A mí gustame falar mellor de tecnofeudalismo, porque de formación profesional o fascismo é un movimento totalitario da extrema dereita dos anos 30. Agora temos outro movimento de extrema dereita que, por lo tanto, ten moitos puntos de contacto, ¿no? Pero estrictamente eu entendo que é outra cuestión. Quen mellor traballou todo isto, para mí, quen mellor ha sabido calar o que é este movimento novo, que está caracterizado por lo que sería o capitalismo na nube, X, Twitter, tal, é Varoufakis, o que foi ministro do goberno griego con Syriza, que, claro, a diferencia do capitalismo anterior dominado pola alta burguesía industrial, que logo ven a oligarquía financiera, este capitalismo caracterízase non tanto por buscar a plusvalía, sino por ter rentas de maneira gratuita das persoas. É dicir, o capitalismo tradicional se vende un produto a un prezo para ter un beneficio. Aquí non se venden produtos. Te meten nunhas redes sociais e ti gratuitamente, e como que non quere a cousa, e entregas todos os teus datos personais. Que eles os estructuran nos algoritmos e logo os venden. E aí, evidentemente, obteñen unas enormes ganancias. Entón, como se pode lutar contra isto? Evidentemente, non sei se sería, o ideal sería socializar a nube, pero se non é posible, por lo menos, imos ter que poñer impostos aos robots, ás empresas que collen inteligencia artificial, porque, claro, vamos seguramente a ir a un aumento do paro, que non vai ser, seguramente tampouco vai ser tan grave como moita xente pensa, porque empezaránse a inventar moitos empregos novidosos, pero é obvio que a riqueza non vai a reducirse. Se unha empresa emprega inteligencia artificial e tamén emprega robots, a productividade vai ser maior. E a riqueza, por lo tanto, si ponemos un imposto aos robots e a inteligencia artificial, aí obtemos uns cartos para que, desde o meu punto de vista, para implantar gradualmente a renda básica universal. É dicir, todas estas prestacións que vemos agora, o paro, a risca, o ingreso mínimo vital, etc., suprimirlas e unificarlas nun concepto de renda básica universal. Este é o meu plantexamento, que, lógicamente, é moi fácil decirlo. Aquí, en un minuto, se lo plantexo. Outra cosa é levarlo á práctica, pero para iso hai xente máis inteligente que ten que ir dando os pasos necesarios. Remato dicindo algo. Alguén vai estar pensando
claro, ti das unha renta básica xente, pois xa se aborrega, o sea, claro, a vivir sin traballar, non, mirade, a renda básica universal xa existe, en Alaska e en varios sitios hai experiencias pilotas. A xente que a cobra non renuncia a buscar outro traballo, e o ingreso mínimo vital, que son 700, que afecta a 700.000 fogares. Este ingreso mínimo vital xa hai alrededor de 280.000 persoas que xa non o cobran. Deixaron de cobrar. Por qué? Porque estas persoas atoparon un traballo. Ben sabedes que si podes seguir cobrando este imposto si tes outros ingresos sempre que non rebase o que sería o mínimo vital. É dicir, esa idea de que aquí a xente le das unha paguita, non sei que, e a xente a vivir, do contra, non. Vamos a procurar ter moita máis confianza na xente, na poboación, porque a renta básica universal non van a ser 5.000 ou 6.000 euros, vai ser algo, unha renta básica, efectivamente. Por lo tanto, a xente, como é lógico, pues vai a querer seguir atopando. Bueno, pois isto, no cuarto de hora, porque tampouco podemos ter moito máis, pois é un pouco as liñas básicas do que eu entendo que hai que, por onde ten que ir o sindicalismo e todo isto. E agora vou a deixar paso a Celia Fernández Alvariño, que traballa, é socióloga, traballa no campus universitario de Ferrol, é a presidenta da Asociación de Muñe do Vento, do barrio de Canido, e coordina un proxecto o barrio noso que intenta evitar a gentrificación do barrio. Hai que decir que a mí me dá un pouco de envexa porque eu son de Caranza e sempre pensei que o barrio con máis sentido comunitario Caranza, tal non sei que, pero claro, me vou dando conta de que, oye, de que en Canido está se desenvolvendo un sentimento comunitario de un barrio que vai a máis e que efectivamente evita ser a periferia, non sei tal, e que empeza xa a ter unha consideración importante, non? O sea, entón, bueno, Celia, por tanto, que digas? Moi ben. Bueno, boa tarde antes que nada a todos e grazas ás entidades organizadoras polo seu convite. Eu quería, compartir con vos unha pequena reflexión, non só falar do auxe contemporáneo do fascismo e as causas estruturais que o explican de unha perspectiva sociolóxica, pero tamén quería facer fincapé especial en esa atracción ou éxito que está tendo este argumentario entre a xente máis nova, non? Cando falamos do fascismo, e como decía Enrique hai un momento, non podemos falar ou facer referencia a unha lembranza histórica pechada. Non? O fascismo que estamos a vivir hoxe é, digamos, un feito social, un fenómeno que está vivo, que muta, resurde, que ten novas formas. É dicir, que aparece actualmente ese fascismo, o neofascismo, con novas formas, pero ten vellas aspiracións. Non? Para min, o máis preocupante, como xa dixen, non é o auxe actual, senón ver como en Europa, América Latina e outros lugares está, digamos, estes discursos e actitudes de tintes fascistas ou neofascistas están gañando terreo, especialmente entre as persoas novas, o cal non augura un bo futuro. Non? Non falamos dun regreso idéntico dese fascismo dos anos 30, senón dun fascismo que chamaba Humberto Eco como fascismo eterno, e que, digamos que este fascismo agora ven a reclamar como propio o campo da liberdade, non como un mantra. Digamos que se falamos deste fascismo, os rasgos máis visibles pois son ese culto á tradición, non? Esa nostalgia dun pasado glorioso, o vemos con Vox, co franquismo, ou con Trump, non? Con ese Estados Unidos forte, un irracionalismo oculto pola acción, pensar é de febles, digamos, e o medo á diferenza, aínda que neste caso
Aínda que máis que medo, a diferencia, eu diría que o fascismo defende os intereses das élites, polo que sempre fusen de cuestionar o propio sistema, o status quo, que é o que realmente non funciona, non? Pero no seu lugar culpan a colectivos, por exemplo, os inmigrantes, as mulleres, teñen unha obsesión polo complot, o inimigo interno, o globalista. Milei e o Trump son un exemplo, tamén Ayuso, que sempre emprega o complot do sanchismo contra Madrid, o populismo selectivo, es decir, o povo verdadeiro contra esas élites corruptas, o machismo, digamos que a virilidade como valor supremo, discursos de homes de alto valor, que son en realidade unha masculinidade tóxica, ou no caso da xente máis nova, o movimento Incel, e despois o empobrecemento da linguaxe, pegan ou utilizan os memes, os eslóganes e dan explicacións sinxelas a problemas complexos, non? Poderíamos decir que o fascismo xa non se identifica con ese imaginario dos anos 30 ou 40, senón que agora son os que visten de rebeldía juvenil, os que son antisistema, a liberdade, defenden a liberdade de expresión, a liberdade, e digamos que xa falando, digamos, da mocidade ou desa xeración Z, os millennials, digamos que creceron unha promesa de estudarás, traballarás e vivirás mellor que os teus pais. Pero nese caso o que atoparon foi a precariedade laboral crónica, alugueres imposibles, un cambio climático, a débeda estudiantil e o neoliberalismo que fixo foi individualizar a culpa. Se non chegas a ter éxito, se non chegas a conseguir, digamos, unha vida mellor, é porque non te esforzas. Ou, noutro caso, se non chegas ou non consigues o que é culturalmente considerado como éxito, pois ten a culpa a feminazi, o inmigrante, o colectivo que toque, non? Esta xeración Z, digamos que atopa que o sistema non ofrece un horizonte, unha resposta a ese horizonte colectivo, e, polo tanto, medran esas solucións autoritarias sinxelas. Despois, tamén para explicar como esta xeración Z está se achegando ao fascismo, temos a desconfianza nas institucións democráticas, no que se identifican as institucións democráticas coa corrupción, a polarización, a lentitude parlamentaria, a sensación de que nada cambia. En quizás recentes mostran que o 20 ou 25% dos mozos europeos en certos contextos prefiren un goberno autoritario forte, non porque amen a dictadura, senón porque entenden que a democracia é ineficaz para dar solución aos seus problemas. Despois están o que se chaman as guerras culturais e a contrarrevolución de xénero, o avance feminista, o dos dereitos LGTBI, a loita antirracista. Nas últimas décadas xerou unha reacción en moitos varóns ven a súa masculinidade, non? Ameazada, entenden que perderon privilexios naturais e a extrema dereita pois ofrece un relato de remasculinización, non? De recuperar o control, de ser eses homes de alto valor contra esa decadencia feminista ou de dereitos de LGTBI, non? É unha resposta tamén á crise da masculinidade nun mundo precario. E despois está o factor digital ou a chamada intoxicación algorítmica. Temos as redes TikTok, YouTube, X, Instagram, que son principal vector de radicalización juvenil actual. Os algoritmos premian o contido máis emocional, o contido máis violento, máis reaccionario, máis extremo, máis conspiranoico e tamén máis simplificador, non? Un mozo frustrado entra nas redes sociais buscando humor ou crítica ao sistema e atopa facilmente
pois burbullas de extrema dereita que explican a realidade, unha realidade complexa con solucións sinxelas. É moi rápido, é adictivo e, digamos que atopas o resumo dun problema que precisaría máis análisis nun reel de 30 segundos. Non? Hai influencias como é o Chocas ou Roma Gallardo, por exemplo, que expanden esa ideoloxía conservadora. Roma Gallardo, por exemplo, vende misoxinia, a negación da violencia machista, e o Chocas, pois, digamos que dende unha perspectiva conservadora explica moitas das crises, non? Que sufren os mozos ou a vida dos mozos na realidade. Non? O que hai que entender que os mozos que se achegan a esta ideoloxía, a estas ideoloxías, non son máis fascistas agora que no pasado, pero é certo que cando un está na mocidade, que está nese proceso de socialización, no, secundaria, de buscar a identidade, a súa pertenza, pois son moi vulnerables a certas dinámicas. Non? Son etapas da construción do eu, e os discursos fascistas ou de extrema dereita pois ofrecen, como xa decíamos, respostas claras e rápidas. Non? O inimigo é o migrante, o inimigo é o feminismo, o inimigo é o globalismo, é o que se chama a psicoloxía evolutiva, non? Anta a incerteza, a certeza sinxela atrae. E logo tamén atópanse estes rapaces, esta xeración Z, con que ese discurso de ultradereita é rebeldía contra o establecido. O que antes era rebelde, é dicir, ser de esquerdas, o ecoloxismo, pois hoxe en moitos contextos, en moitos xente nova, percibe iso como o institucional. E a extrema dereita pois apropiouse desa linguaxe antisistema, dese discurso contra as élites, contra o políticamente correcto, e para un mozo de 18, 25 anos, votar ou apoiar a ultradereita, pois pode sentirse como un acto de rebeldía. E logo temos unha ausencia de referentes progresistas potentes, non? Eu creo que falta de narrativas que conecten coa problemática da xente nova dende a esquerda, cando a esquerda fala pois, de políticas públicas, digamos, a ultradereita de épica colectiva, pois perde aí o relato. Non? Nomeando a Thomas Mann, que decía que o fascismo triunfa cando a razón se cansa e a xente deixase seducir por mitos simplificadores, hoxe eses mitos pois viaxan en reels, como decía antes, de 15 segundos, e o fascismo hoxe non regresou con botas nin camisas negras, pero si envoltos en memes, en promesas de orde, na rabia contra os chivos expiratorios, mais eu entendo que isto non é inevitable. Non? Creo que dende a esquerda debemos de recoñecer o malestar real que existe e que explica por que esa xente nova chegase a eses tipo de discursos, ofrecer alternativas, pero sobre todo tentar desmontar esos relatos simplificadores con feitos, pero tamén con empatía. Non? Eu creo que non podemos achegarnos a xente con termos como fachapobres ou que a xente que vota o que se achega a ultradereita é xente, digamos, ignorante. Non? Pode haber xente ignorante, pero tamén temos que entender que se a esquerda non chega a esos espazos é porque é necesaria unha reflexión e un traballo de fondo coa realidade que estamos a vivir. E nada máis. Agora, para rematar desa mesa, Xosé Fandiño, periodista para a Universidade de Santiago, foi asesor do Grupo Municipal do BNG no Concello de Narón, e no ano 2019 entra a traballar no Diario de Ferrol, agora mesmo é o subdirector.
non? Xunto co outro compañeiro do Diario de Ferrol, Nico Vidal, pois ten un libro interesante, Ferrolar do seu, persoais que aparecen no suplemento dominical de cultura, que é un suplemento moi potente, que decirlo, que nos rexina, non? Bueno, isto. Bueno, pues moitas gracias a todas e a todos por asistir á organización e personalmente a Víctor. Eu creo que se Víctor me pedir de rodillas a Chamorro, seguramente iría por unha relación especial que nos une, así que cando me propuxo pues, estar aquí nesta mesa, na que non é a miña especialidade e simplemente son un periodista dun periódico local que ven aquí a dar unhas ideas, pues tampouco dubidei en estar aquí como me pedí. Bueno, con respecto a que decía a compañeira, é certo que os medios de comunicación son parte de socioloxía tamén, non? Porque é verdad que ao final é como unha canle que ten a sociedade para expresarse, non? Grupos tamén empresariais que necesitan que ter ese altofalante, non? Dos seus intereses para, de alguma maneira, influir, non? Na opinión pública, é certo que é unha empresa privada de capital principalmente coruñés e eu entendo e todo o mundo entende pois, que ten os intereses, non? Pero é certo que logo dentro de cada ámbito sempre hai espacios para a liberdade e iso eu creo que os compañeros que ao final non deixan de ser traballadores como a mí, traballadores asalariados igual que pode ser calquera outra persona, pois sí que buscamos e tratamos de facer un traballo pois, o máis honesto posible, non? Coa sociedade que nos acolle, neste caso con Ferrolter. E falaba de que socioloxía e medios de comunicación teñen relación, están interrelacionados porque efectivamente unha das causas que podemos ver aquí no documental que era como motivo do 25 aniversario non? Dos sucesos do 72, pois sí que cando mira atrás e a miña trayectoria tamén me permitiu, non? Tive unha sorte de poder estar en contacto con referentes, con algúns deles non, que xa apareceran desgraciadamente, pero sí, por exemplo, con Rafael Pillado, que mantuve tamén unha relación moi bonita e tamén intensa, pois sí, un cando ve bota vista atrás e ve iso, pois a verdade é que lle entra un pouco de ganas de chorar, non? Porque o que había daquela é algo que non hai hoxe, que é unha conciencia de clase. Unha conciencia de clase que era parte amplia, un espectro moi amplo. Non? Aí, nas movilizacións do 72, o que houve antes e o que houve despois, había xente de diferentes ideoloxías. Non? O certo que souberon ben ver que nese momento o fundamental era unirse non? Por un objetivo común. E o problema que temos actualmente, na xuventude tamén, é que pensan que son clase media. Unha persoa que é asalariada, que necesita un salario para vivir e para desenvolver o seu proxecto de vida, pensa que é clase media. E iso realmente é dramático. Porque non é certo. Unha persoa que ten que traballar, vender a súa forza de traballo para poder vivir, pagar a hipoteca ou pagar o aluguer, poder cubrir as necesidades básicas, é clase traballadora. Pero, por un motivo que, bueno, non son sociólogo, nin historiador, e tampouco son analista político, pero por un motivo que descoñezo, non hai neles unha conciencia de clase. Non, eles pensan que non son clase traballadora. E iso é un problema que, bueno, pode darse na sociedade, non? En outros ámbitos, na escola, por exemplo, na socialización cos amigos, en determinados círculos, pero eu creo que tamén se dá na familia. E na escola, fundamentalmente. Eu teño 45 anos e cando estudiaba bacharelato, estudiaba todo, a partir da Guerra Civil non se veía nada. E a transición non se veía, non se tocaba. Podíamos falar da Revolución Francesa, da Revolución Rusa e da Revolución Industrial. Pero o que é, digamos, o acontecemento máis relevante para a nosa xeración e para a xeración dos nosos pais, o que máis nos podía influir no noso día a día, o máis recente, non se tocaba. Desde a Guerra Civil non se tocaba absolutamente nada. E a Guerra Civil se tiña sorte. Tiñas un profesor... Continua igual. Pois iso é unha traxedia, desde un punto de vista. Cuestión de conciencia de clase, fundamental. Somos asalariados, somos clase traballadora, non hai máis outras que dar. Se pudiéramos estar un ano e medio sin traballar e seguir pagando, seguir vivindo normalmente, pois seríamos outra cosa, pero non é o caso. Somos clase traballadora. Con respecto ao pequeno ámbito do que quería falar, e tampouco son grandes ideas, senón son cuestións que un pode ver en calquer sitio e que si percibe de alguma maneira que non traballa en medio de comunicación local. O tema das redes sociais, que ao principio nos parecían un avance importante, e é certo que se utilizan ben, hai colectivos, persoas que as utilizan ben, os colectivos para, bueno, de alguma maneira facer pedagogía, para ser didácticos con determinados temas, para divulgar, ¿no? Coñecemento, é certo que teñen, lógicamente, son positivas. Pero o 90% das redes sociais do
do contido das redes sociais é un vertedero. E iso é importante que a xente o teña claro, sobre todo cando os cativos con 10 ou 11 anos xa teñen un teléfono móvil e acceso ilimitado a todos os contidos que poidan ter. Nós, como medio de comunicación, temos un problema moi grande coas redes sociais. Temos que estar aí, porque a sociedade obriga a nos estar aí, temos que estar aí, non podemos, temos que subir as cousas a Instagram, a Facebook, a Twitter, temos que estar aí, en todo metido. E aparte, temos que estar nun sitio no que nos fan competencia, é dicir, pasou este verano co caso dunha suposta, que ao final se demostrou que non era así unha violación que houbera nun piso en Ferrol, pero foi en xullo, a finais de xullo, principios de agosto, producidas, houbera chamamentos nas redes sociais para montar manifestacións, xa se sabían que eran marroquís, que xa que si moros, que si non sei que si eran este, que si era fulanito, megalito, que xa estaban en 50.000 sitios. Esas primeiras horas, ese día e medio, desde que se soubo ese feito que se produciu, efectivamente, que houve un episodio que non se aclarou todo, pero sí que existe, pois realmente era unha cousa que decías, pois isto, os amigos se chamaban e dicían, pero isto como non dades isto, pero non te enteraste desto, pero si isto non hai nada, hai testemunho de alguén que dixo que se producira así, un que subía un vídeo explicando que sabía exactamente como fora, bueno, pasaron 2 días e realmente desmentixo todo ese mundo. Entón, é un problema porque a nós, desde a prensa local, nos obriga a estar metidos nesa dinámica que non reflexa realmente a realidade da comarca e outra está plagada de materias que non ten nin sustancia e moitas veces non ten razón de ser. Redes sociais, aí está. Non sei se podría chamarse fascismo ou non, eu aí non sei, técnicamente non sei o concepto de fascismo ou reacción. Eu creo que máis que estamos asistindo, e iso sí que se pode ver en toda Europa, e, bueno, en América tamén, non todo, digamos, a maior parte do planeta, é que hai unha ola de reacción, e iso é certo. Hai unha ola de reacción e por iso, digamos, posicionamentos como o presidente do goberno no día de onte están despertando, por unha parte, indignación en gran parte do mundo real occidental e outra parte tamén a admiración por quen pensa, bueno, pues, de alguma maneira se sinta representado en que haxe alguén que polo menos non vai a combatir con Estados Unidos ni con Israel, porque non vai poder, porque digamos, unha utopía, non? Pero sí que vai, ten unha referencia moral, non? De que, bueno, non podemos ir por esta vía e non podemos repetir os erros da guerra de Irak fai xa 20 e pico de anos, cando a situación era relativamente similar, ainda que distinta, non? Porque daquela ainda houbera un proceso de cociñado aí, de si as Azores, de si un proceso no que máis ou menos se podía intuir que podía acabar aí. Pero esta é, un día despertaste e te encontras con que secuestran a Maduro, que o levan a Estados Unidos, ao día seguinte hai un ataque de sorpresa nun sitio que non imaginabas e hoxe, pois, tamén matan a un presidente dun país con todos os defectos e con toda a censura que merece por tenemos procesos internos que ten ese país e non pasa nada. Iso é a nova normalidade. A normalidade é a reacción, son coletazos reaccionarios. Bueno, vou acabar xa, porque creo que é máis interesante que cuidades decir e comentar vos o que teña que decir eu, pero bueno, si é certo que por unha parte temos unha sobreexposición excesiva ás redes sociais, estamos sendo todos ademais inevitablemente nese mundo, eu teño fillos adolescentes e a que me dan ganas de notarlos. E que logo é moi habitual o que está encher de discursos de odio. A mí dome especialmente o tema da xente de muitos inmigrantes, da xente que ven fora a traballar, porque ese discurso de odio racista, non clasista, racismo e clasismo son a mesma cousa, porque os futbolistas multimillonarios con eses non somos moi racistas. Non algo sí, pero non moito. Menos racistas con eles porque teñen diñeiro. Os que son do que pouco traen. Pois sí que é certo que a realidade demográfica en Galicia e en España, pois, e en Ferrol tamén, igual sempre non a realidade, é que agora mesmo cos programas de construcción no naval que hai en marcha, pois coa xente que estamos aquí, pois non se poderían completar. Agora hai unha demanda de traballo que non se pode cubrir coa xente que somos aquí. Necesitamos a xente de fora para facer non solamente os traballos, digamos, menos cualificados para cuidar das nosas aboas, para traballar na construcción, traballos que ninguén, ou casi ninguén, moi pouca xente que facer, sino tamén para facer traballos cualificados de certa especialización como o sector naval. Quer dizer, necesitamos
a todo o mundo que veña, que son o 99,9% que veña a desenvolver un proxecto de vida que no seu país de orixe non pode por moi diversas razóns, pero sobre todo por pobreza e por persecución. Eu creo que eso hai que insistir moito na nosa xuventude. É complicado, porque ao final os cativos móvense na súa dialéctica entre iguais, non? O que digan os pais, e iso tamén o digo por experiencia propia, non se ve de nada se hai un amigo que ten un amigo que lle dixo que aquilo que tal era así. E o pai e a nai poden dicir, non, mira, pero da igual. Se hai un amigo que di algo, eso vai a misa e eso sempre, bueno, creo que se podía ser. Por tanto, bueno, nos desde o noso medio de comunicación, pues, bueno, intentamos sempre ter unha posición prudente, sobre todo con ese tipo de... unha posición optimista. Somos optimistas. Nos traballamos aquí en Ferrol, queremos tamén en Ferrol, parece que é unha cidade, unha comarca preciosa e temos que apostar por ela, e agora que estamos, bueno, nun momento con boas expectativas de traballo a nivel, bueno, laboral, pero tamén, bueno, transformación urbana, que é importante tamén tener en conta, pues, lógicamente, temos que ser optimistas e sentirnos moi de aquí. Pero é certo que temos que ir, de alguma maneira, pues, correxindo algunhas cousas que, bueno, sobre todo en casos como os que comentaba, non? Ten conflito tipo racista, conflito violento, non? No que, digamos, xa entra máis en xogo, pues, son as vísceras que a propio cerebro, pois sí que é certo que aí nós temos un problema, por unha parte de competir, de intentar entrar aí, competir, que a xente nos vea, que a xente nos critique, que nos mire e tal, e por outra parte, ser prudentes e esperar a que, lógicamente, as cousas de contar cando se confirman, por lo menos, os fontes diferentes. Esa é unha loita que temos, está costando moito, porque todo é complicado, todos os procesos son complicados, tamén os creativos, non son moi difíciles, pero estamos intentando facer un bo traballo, o mellor traballo que podemos, temos un equipo maravilloso e, bueno, encantado de que nos veades. Así que nada, por Ben, pois agora imos a abrir un turno de palabras, de dúbidas, en fin, calquera cousa que querades preguntar. A ver. Sí. A mí, bueno, encantan estos temas e gustaríame comentar un pouco rápidamente muchos dos tres. Posible? O tempo é... Sí. Que tempo? Hasta canto tempo de tempo? Bueno, sí. Son rápidos, se me lío, que non pode ser, vale. Bueno, dende a afinidade absoluta co que dicía Enrique da defensa da renta básica universal, que eu non son experto en muito menos, pero levo anos seguindo a sindica decente, quería facer unha reflexión, non por polemizar, que moi joder, pero por unha banda facías unha defensa da renta básica universal e por outra, digamos, unha defensa matizada da esquerda política. Comparto a mí. Pero é curioso porque lembrome pouco despois da pandemia invitaran a unha comisión do Senado ou do Congreso, non lembro, a representante da renta básica en España, ¿no? Daniel Tos, que é unha xente que leva anos estudando na Universidade de Barcelona. Entón, aí facía unha exposición do que é a renta básica e a máis da decente a relación de ingreso mínimo vital. E lembro que unha das forzas, un representante de unha das forzas do goberno que dicía que él como socialdemócrata creía en la vinculación clásica de la socialdemocracia de la renta ao traballo. Entonces contestaba y bueno, eso está muy bien como teoría, pero la estás en un país que en los últimos 50 años está en un paro estructural de 2%, a ver cómo es eso. Y a outra forza do goberno dicía máis ou menos que sí, que a renta básica que era o objetivo, pero que por o camiño o ingreso mínimo vital. Esto me decía, a ver, o ingreso mínimo vital non se parece a renta básica. Si no queréis hacer una renta básica universal, que sería una asignación económica unipersonal sin ningún tipo de condicionamiento, es decir, non me cobras porque estás parado, non me cobras porque tes... Se non queréis facer iso, hai algo similar ás únicas que funcionan no Estado, que serían que menos mal funcionan, que serían la barra de Euskadi, ¿no? Que cubren entre o 60 y 70%, así que debería ser coberta. A maioría do resto, como risca, non cubre ni aquí. Entón, hai un pouco de contradicción aí. Defendemos a renta básica, defendemos a esquerda que goberna, pero a esquerda que goberna a veces non se atreve a tomar medidas de todo, bueno, firmes deste asunto, na consecución de igualdade. Eu defendo, mellor o ingreso mínimo
comparto esta problemática, pero penso que non é tanto ferramenta, ¿no? Porque 15 anos fixemos papeles. Entón, o tema dos fake, dese discurso, digamos, maniqueo, permanente, ¿no? A falta de relato, me parece que é máis unha cousa dun formato que se convirte nunha tecnoloxía de poder. Porque un pode ver esa dinámica en redes, en algúnas redes, pero tamén en programas de televisión, e tamén en medios de comunicación que se ponen en portugués. Hai moitos fakes. E hai tamén nas redes, hai espazos onde hai información e traballo moi serio. Entón parece que hai o foque de decir, a problemática comparto, pero non penso que sea a ferramenta das redes sociais un problema. Penso que é máis transversal. Bueno, hai un cronista que sigo que di que un fake news non é unha mentira, na verdade é sentimentalizada. E que o sentimentalismo sería el porno de la política. E por último, para comentar unha cousa, comentarse de tanto clima histeria, parece preocupante, evidentemente, o vexo cando oído a demoscopia, unha tendencia das novas xeracións a discursos fascistas, correctamente, por moitas bandas, non só por a política, sino por outro tipo de contidos socioculturais, ¿no? Que están aí como emerxentes, esas ideas. Pero tamén penso que cando levamos o tema do voto, funciona un pouco para os que xa non estamos como chivo expiatorio, porque a demoscopia eso tamén nos di que teñen moito éxito esas ideas e o voto destes partidos a partir de 50, 55 anos no vais. Con a 45 podemos decir que son menos, porque son máis de 30, non son tan menos, e hai moita xente da nosa idade que tamén está xirando aí, entón, pero o chivo expiatorio dos novos igual sirve tamén un pouco por non ver que non está aquí, que se da nosa idade, que trabaja, que se ten fillos, tamén están na súa psique, digamos, falando nada máis datas e traballas. Bueno, rápidamente, porque seguro que hai máis xente, porque a mí o tema da renta básica, aquí hai un problema coa esquerda, que a esquerda na súa mentalidade considera que a obriga fundamental é que traballes, ter traballo e a partir de aí tal. Por lo tanto, está aberta a un subsidio de desemprego, tal, pero non é unha renta básica universal. Neste senso, a derecha, curiosamente, é máis aberta de mí. E logo, o ingreso mínimo vital funciona. Funciona. Que pasa? Que vai moi lento. Hai moita xente que ten dereito a percibirlo, pero non o solicita. Pero é por fogar, non é... Por fogar, sí, no, pero quero dicir que quedan medio millón de persoas que seguramente poden ter acceso a él, pero non o solicitan, porque é moi complicado e porque é un ingreso que xestiona directamente o Estado Central, que non ten nas autonomías funcionarios da abono. Entón, bueno, aquí hai un problema. Bueno, é un pouco o que podo decir, non sei logo. Bueno, con respecto ao tema da xeración Z e o que estábamos falando, a ver, non é que se culpabilice as novas xeracións do auxe da ultradereita. O que sí é relevante destacar que dentro das novas xeracións ese discurso, esa narrativa da ultradereita sí está entrando e tendo moito éxito, considerando esa xente que é o antisistema, non? O discurso que non é políticamente correcto. Non é que a culpa sexa deles. Non, quero decir que non é... É un fenómeno que menores de 65 penso que está. Sí. Nos fixamos que está solo meses. Non digo que teña culpa ninguén. Claro, o que pasa é que, en xeral, cando nos falamos da xente nova, sempre consideramos que terían que ter ese discurso rebelde ou antisistema, e o que están facendo, en lugar de achegarse á esquerda, ou a narrativa da esquerda, están acollendo como rebeldía o discurso da ultradereita. Se acabou o medio. Claro. Con respecto a, efectivamente, a ferramenta, lógicamente é unha ferramenta que podes utilizar ben ou mal, como prácticamente todas as ferramentas. Bueno, unhas ferramentas só as podes utilizar para facer o mal, pero neste caso é certo que é a ferramenta. E con respecto ás idades, pois que un sempre espera que a xente nova sexa de esquerda, porque na miña época as universidades estaban cheas de xente de esquerda que logo se foi facendo moderada, e logo acabou a mellor. Pero sí que é certo que un entende, por a súa propia experiencia, que ese é o proceso natural. E é verdade que agora non o ves. Pero sobre todo ves unha xuventude desmobilizada. É moi difícil poñela de acordo para algo.
que se organice, que se autoorganice para algo, ¿no? A veces, a mí me pasaba, perdonad por las referencias dos fillos, pero son adolescentes e a verdad que están dando unha boa adolescencia. Pero me pasaba cando veía xogar coa videoconsola, ¿no? Está perfectamente asumido que as videoconsolas están prácticamente na maior parte das casas, ¿no? E eu veía, eu escoitaba no outro cuarto que falaba, verdad? E dice, que lle pasa? Estaba falando por teléfono con alguén? Non, estaba falando con outro cativo, outros 2, 3 cativos que estaban na súa casa xogando a videoconsola. E eu lle decía, mira, inocente de mí, claro. E decía, pero non é mellor que vos reunades, ainda que sexa poñeros diante dunha pantalla, vos reunades e xoguedes no mesmo espacio físico, non, pero que eso, non, claro, non. A mí hai cosas que Cambiou a noción de como, non? Ahora estamos no noso propio espacio, na nosa burbulla, e aí non nos relacionamos. E se facemos para as cousas do ocio, de divertirnos, non me quero imaginar cando hai un problema, digamos, laboral, ou un problema de outro tipo, no instituto, na escola, e no proceso de traballo, e claro, xa non se bloquean porque non saben, porque non se miran, non son capaces de mirarse e de tocarse prácticamente, é unha cousa tremenda. Hai alguna... que máis? Sí. A mí me parece tremendamente interesante isto que estamos abordando aquí. Creo que sería necesario buscar un momento, un día determinado para abordar esta situación en profundidad en donde non teñamos prisas para salir. Vamos a ver, eu o que estou observando desde fai moito tempo é hoxe un xoven non ten 20 anos. Hoxe un xoven ten de 45, 40 anos hacia baixo. Iso é ser xoven. Pero xoven con todo o que leva consigo. Que quer dicir isto? Que a formación cultural, a formación política, porque evidentemente desde fai xa bastantes anos en Europa se está respirando, por así decirlo, todo aquilo que viña, que está vindo ainda de Estados Unidos. Europa desde fai 40 anos, non é a Europa que conocíamos, sobre todo, a xente dunha edad determinada, donde entendíamos que a cultura dos seus ciudadanos era moi importante, era determinante. É dicir, a diferencia entre Europa e Estados Unidos, pois era sobre todo o tema cultural. Hai un tema. Temos que reconocer, por lo menos eu o teño moi claro, eu falo con xente xoven, menos xoven, e xente da miña edad, que o nivel cultural, sobre todo a nivel histórico, prácticamente é nulo. Quero decir con isto. Hoxe tendríamos unha opinión determinada sobre Ucrania, por exemplo, se conocéramos o que supuso a Revolución Rusa, por exemplo. Se conocéramos o que supuso o movimento nazi en Europa, porque tampouco o movimento nazi sempre relacionamos con Alemania. Non. O movimento nazi estaba extendido no conxunto de Europa, sobre todo no centro e nos países nórdicos. Un potente movimento nazi. Bueno, eu me acordo, moitos compañeiros dos que estamos aquí, que veíamos seguramente os mismos cómics, se vos acordades daquel cómic de Hazañas Bélicas, seguramente que moitos de nosotros o recordamos. Bueno, a mí me chamaba a atención xa daquela, porque eu aí non veía os típicos cascos soviéticos, e si veía os cascos, o típico casco nazi e os americanos os ingleses. Daba a impresión que, bueno, que ali a Unión Soviética non había xugado ningún papel. Bueno, pois a situación actual é esta. É dicir, non conocemos absolutamente nada, porque eu estou observando, porque senón tendríamos unha opinión determinada polo tema de Ucrania. Eu ponho de exemplo isto. Entonces, por lo tanto, o déficit que temos a nivel cultural, a nivel histórico, a nivel geográfico, é acojonante. Ese é o gran problema. Ademais, as novas tecnoloxías, home, está claro, que ten forza, as controla e dirixe. Non
non son os traballadores, nin son as clases populares, non, estamos vendo agora. É dicir, están conseguindo o objetivo. Ao principio, cando estábamos empezando co tema, pensábamos que dependendo de quen teña forza para facerse coas novas tecnologías, así nos irá. Pero bueno, eu sempre fui un pouco iluso. Seguiría que nego, pero evidentemente que é máis fácil, é máis posible que esa información a controle os poderosos, como está sucedendo agora, que non a controlen, pois evidentemente as clases populares. Evidentemente, o tema é ese, a falta de ideoloxía. É ideoloxía, é dicir, porque non se pode entender con todo o que hai, todo tipo de información, que aquila pode chegar a calquera información, hoxe, pero estou seguro, sobre todo os xóvenes de 40 anos para baixo, non pensedes que xóvenes hoxe é o xoven que había nos anos 60, non? Nos anos 60, o xoven tiña 8 anos, ou 15, ou 20, e aos 25 deixaba de ser xoven. Hoxe non. Quer dicir eso, que hai unha inmadurez acojonante, acojonante. A falta de participación, lo estamos vendo. A xente que nos estamos movilizando, somos xente que estamos en unhas edades determinadas. Falemos de 55 anos para arriba. Quer dicir con isto que de 50 anos para baixo, pois, eses xóvenes non aparecen. Esa é a realidade. E se pode poñer a excusa que se queira. Porque que o problema non é de negro ou blanco. A mí me dicía o meu avó, cando me falaba do que fora a guerra, me dicía, mira, Pablo, a guerra foi entre pobres e ricos. Sencillo, non me decía que a guerra había sido entre nacionales e republicanos, non. Había sido entre pobres e ricos. Que está pasando hoxe? Non, o tema non é de raza, o tema é de negro pobre, negro rico, é distinto. Ou un indio negro, indio pobre, indio rico, non é o mismo. O decía por aí. A un negro que anda por aí, a extrema dereita non lles vai andar coa cara. Non, porque vai ser un tío negro, xoga baloncesto, quere dinero, pode de ser próximo. Por lo tanto, eu o que entendo é que vivimos unha situación complicada, pero sobre todo, por todo isto que eu estou de alguma maneira resumindo, ou recuperamos a cultura, a formación cultural, sobre todo formación histórica, ou non hai nada que facer. Nada que facer, porque evidentemente os discursos da dereita son fáciles, pero son os mismos discursos que nos anos 20, nos anos 30 estaban planteando os nazis. É exactamente igual. Non levan as botas negras, non levan a camisa negra, pero é igual, exactamente o mismo. Nada máis, eu un pouco quería poñer esto encima da mesa, pois para, se surxe un debate, eu desde logo tomaría nota, porque eu creo que sería moi importante, porque a movilización dos cidadáns é indispensable. E non hai movilización dos cidadáns se non hai unha cultura política, nin xeográfica, nin histórica. Por lo tanto, eu creo que eu facería unha proposta para tomar nota e que houbera unha xornada donde houbera debates e se pudiera haber xente sobre pois que discuten. Nada máis. ¿Alguna intervención máis? Sí. Bueno, sí, primeiro levantou aí o brazo, sí. Eu non podo con as palabras que dice Pablo. Creo que dar un pouco de oportunidade a producción sempre ha existido e sempre foi a su manera. Eu non creo que haya unha producción mejor que otra. Hoy en día quizás lo que nos faltan quizás, yo creo que la gente está desmotivada, desmoralizada, desilusionada. No hace falta más que coger el periódico y tenemos la capacidad de comparar lo que estamos viendo, lo que está recibiendo la juventud
secuestran, cómo nos engañan, los fake news que siguen haciendo los medios todos y nos hacen desmovilizar. A lo que hizo Pablo también puede ser como él, en las manifestaciones en las que se hacen, se pide que la gente vaya a movilizarse, quizás no deben de lamentar desde luego. Pero lo que decía que yo, como estilo en la juventud, nos ha dado muchas lecciones, incluso hace tiempo. Me acuerdo del Prestige, sin organización, sin ningún tipo por medio, los jóvenes salían de las escuelas cuando estaban en las vacaciones y con sus medios se iban a recoger ese vapor. Fue toda una lección. Una experiencia muy bonita de ti, que no pudo graduarse, y es que aquí no va a ser en otro momento para analizarlo. Pero también surgió de la juventud, la esperanza. Hoy en día que nos falta, en mi humilde opinión, nos faltan líderes. Nos faltan aquellas personas en las cuales nos podamos, no dice comparar, pero sí sentirnos protegidos. Nos faltan algo en lo que podamos ayudar. Es difícil, sobre todo, porque nosotros somos las personas que estamos aquí, mayoritariamente que nos conocemos, personas de izquierdas, somos demasiado críticos entre nosotros. Nos destruimos entre nosotros. No tenemos la capacidad de poder tener frente a no decir que sea más útil, ¿no? No darnos a hacer las cosas. Nosotros nos peleamos. Nosotros no sabemos dirigir nosotros mismos. Yo confío en ustedes. Bueno, sí, es hora de ir cerrando esto por tal, pero hay una persona que ha pedido... Por favor, brevemente, queréis preguntar, que para vos o significado do desemprego estructural? Hoxe, en 1972, como se definía o desemprego estructural en 1972 e como sería hoxe? E por que existe? Realmente no sé qué responder. Yo entiendo que igual se refiere. No, es decir, Que hoxe hai igual un 15% de 72 no había todavía, ¿no? O desemprego empezou con ese petróleo. Sí. No estaba contabilizado. estaba en la migración, es decir, o paro en España ya cultural, lo que pasa es que como no había seguro de desempleo, la gente se marchaba a Alemania a trabajar. Pero existía aquí. Era un desempleo que existía, pero se solucionaba con migración, ¿no? Se solucionaba con la migración y además empieza a empeorar porque, como bien sabéis, durante la etapa franquista, las mujeres tenían dificultado el acceso al trabajo. Es decir, si eras viuda, si no tenías un hombre que cuidara de ti, podías trabajar. Pero claro, entonces empiezan los años estos a las mujeres a querer trabajar, porque en mi época acá, por ejemplo, estaba bien que las chicas trabajaran, pero para hacer dinerito, casarse y meter para el piso. Porque luego ya el marido te tenía que estar. Claro, cuando las mujeres empiezan a trabajar, pues claro, había 13 millones de personas trabajando en España, 10 millones y medio hombres, 2 millones y medio mujeres. Y ahora, pues hay mucho más empleo, porque cada 100 personas trabaja más gente, pero como también trabajan las mujeres. Pero entonces, ¿cuál sería la institución Pues estructural es lo que el sistema no es capaz de absorber, claro, así simplemente. Bueno, si queréis intervenir, vamos, porque... No, pero bueno, salvo que alguien quiera... Ah, bueno... Sin prisa. Sí. Una encuesta de Gallup, Sí. una conocida encuesta a Estados Unidos, tengo aquí el dato para que no lo conoce. 2010, entre jóvenes entre 18 y 29 años, 51% nos preguntaban si eran favorables al socialismo en Estados Unidos. ¿Favorables al? Socialismo. Ah. Y son favorables al socialismo. Entre jóvenes entre 18 y 29 años, 51%. 2010. 2018, mismos jóvenes, 51%. 2019, millennials de nación Z, 52%.
2025, 62%. Solo que ya se aplica. Es verdad, Sí, y Vicente, sí. Yo vine aquí para convencerme de que esta noche me debería de acostar contento, hablando que vivimos en los años 70 y 72, decirte mal. Y hoy yo creo que el que niegue que hemos mejorado muchísimo, que la situación de este país, de este mundo, en aquel momento, era muchísimo peor de lo que hoy estamos viviendo, es que está un poco ciego o no lo quiere ver. El que eche en falta, al que eche en falta que aquí estemos una media de 60 años, los que estamos presentes, le recordaría la anécdota que pasó en Pantín cuando vino la entrega de premios Manolo Couce en el año 93, creo yo, algo así. Me dice, Vicente, pero ¿cuánta gente joven hay en Cerro? Le dije, hermano, es que la vida que tú haces, el sitio donde tú vas, no es donde están los jóvenes. Los jóvenes están en su sitio y nosotros estamos en otro. Aquí nos está pasando exactamente igual. Yo voy a ir a la cama, por seguro, convencido de que hay que seguir siendo optimistas, de que estamos muchísimo mejor, con muchísimos problemas, naturalmente, con problemas muy diferentes, naturalmente, que a nuestras edades nos cuesta entender, siquiera entender, no solucionar, naturalmente, pero que la sociedad va hacia adelante y que tenemos herramientas para solucionar los problemas, es algo que tenemos que tener claro. Y que los jóvenes nos están tomando el relevo es algo que tenemos que tener claro, que saben mucho más que nosotros absolutamente de todas las materias. Nosotros hemos vivido una vida, una experiencia, le hemos hecho frente, Amador y Daniel murieron haciendo de frente porque se peleaba exclusivamente con balas y piedras, hoy se pelea de otra manera, que ellos saben que existe. En que hay que tener mucha confianza, y yo le pediría a los gobiernos de izquierda, en seguir fomentando la educación. Es básico que en los colegios los profesores se comprometan y enseñen la historia, y enseñen la filosofía, no solo las matemáticas, los deportes y la geografía. Esas materias básicas, y que en nuestras casas, a nuestros hijos y a nuestros nietos, discutamos nosotros con ellos, pidamos que a la hora de cenar se apaguen los teléfonos y podamos hablar claramente y transmitir desde una posición de igualdad, no de superioridad, de que tengo 70 y tantos años, no, y que he pasado con las he caído, no, en una situación de igual a igual, que los podamos entender, que ellos se expliquen, que den sus razones. Y a partir de ahí, verás cómo se solucionan las cuestiones terribles que hoy mismo estamos citando. Donald Trump no deja de ser una mala anécdota que dentro de 10 años no se acordará nadie nada más del daño que hizo, pero acabará ahí, porque pronto la humanidad va a buscar una solución. No sé si va a venir de China, si va a venir de Europa o de los propios estados de Nueva York, California y demás. Pero es evidente que la humanidad va hacia adelante. Cualquier dato que tú examines con respecto a el año 72, de esperanza de vida, del número de personas que tenían agua potable, del número de guerras, etcétera, etcétera, es favorable ahora mismo. Y hay que tener esa confianza en la gente que en este momento tiene la responsabilidad de hacerlo. Y nosotros, y acabo, aceptar nuestra pequeñez y tratar de poner nuestro granito de arena, como seguir haciendo estos años, seguir de alguna manera transmitiendo nuestras filosofías, que muchas veces parece que caen en la piedra y no justifican. Pero los chavales no son tontos, y los nietos tampoco. Y acaban de alguna manera admitiendo que nuestros valores no son tan malos. Y que la libertad, la igualdad, la justicia y la solidaridad siguen siendo valores vigentes. Y hay que seguir hablando de ellos. Si no, se voy a la cama tranquilísimo. Bueno, pues nos vamos todos a la cama. Ay, Lucía, bueno, a ver, venga, pero es la última, ¿eh? Ah, claro, sí. Sí, sí, pero... Sí. Non
se vi que levantara esa mano, Bueno, pues entonces nos vamos. Pues.